Compañeiro, logo seguiremos falando con David, pero antes imos ata a cociña. Os cociñeiros galegos apostan por explorar as cualidades gastronómicas das algas. Os expertos din que son moi nutritivas e son moi recomendables para controlar o colesterol e previr tamén a hipertensión. Un restaurante de Covelo, en Poio, levou a cabo unhas xornadas para que todos poidamos coñecer mellor ese produto tan habitual, pero tamén tan descoñecido ás veces das nosas rías. Das máis de 24.000 especies de algas que existen, só alrededor de 35 son comestibles. Agas dúas destas, o resto poden atoparse sobre os areais das rías galegas. Un tesouro que nos últimos anos comeza a ser aproveitado polas conserveiras e tamén polos cociñeiros galegos. Deste xeito recollen a tradición culinaria xaponesa, onde a alga constitúe o 25% da alimentación diaria. Non é de extrañar porque a alga é como a pataca, vai ben con calquera prato, pero é máis saudable. Por exemplo, esta alga que temos aquí, que é a dulce, a cual aporta, é moi propia para as anemias. Se dice incluso que a tomaban os guerreros celtas cando que a mascaban para non tener anemias, non? E despois temos a izique, que é unha alga que a cual ten 100 gramos de izique, son equivalen a 14, o sea, un litro e medio de leite en tema calcio, non? Eso é unha alga moi boa tanto para críos como para mulleres gestantes, non? Unha vez collidas do mar, hai xa un grupo de conserveiras galegas que se encargan da súa depuración para logo distribuílas como un produto máis das nosas rías. Estas algas están todas trabajadas, que eso es importante que lo sepa la gente. O sea, no hemos ido al mar, hemos traído algas y hemos dicho vamos a comerlas. No, hay diferentes conserveras en Galicia, una de las más importantes está en Coruña, y vienen todas envasadas. Ha habido un proceso pues eso de evacuación de todos los tejidos tóxicos, digámoslo así. Poden adquirirse nos supermercados deshidratadas ou tamén en conserva. En calquera caso son moi nutritivas, apenas achegan calorías a nosa dieta e son ricas en calcio, ferro e numerosas vitaminas. Es rico en vitamina E, es bueno como antioxidante para la piel, para el envejecimiento, contra el envejecimiento en este caso, y para reducir el colesterol. Eso es científicamente demostrado. Parece ser que hace ya 600 años antes de Cristo se trabajaban las algas y bueno, nosotros quisimos un poco que, ya que es un producto de nuestra tierra, muy rico en las rías gallegas, ensalzarlo, ¿no? No aspecto meramente gastronómico, as formas de preparación das algas son diversas. Poden formar parte de ensaladas, de escabeches, ser parte de confitados, de postres e naturalmente de pratos de carne ou de peixe. Pode ir cos pescados, tanto como textura, como condimento, como guarnición. Entra estupendamente en croquetas. Por ejemplo, aquí temos estas croquetas que son simplemente de mejillón e alga o guacamé. En carnes, concretamente aquí temos esta que é unha cachola de porco rellena con alga kombu. Os viños brancos galegos son os que mellor acompañan os pratos elaborados con algas porque aumentan o seu sabor mariño. El sabor es a mar, o sea, el sabor más típico que lo define es a mar. El alga te sabe a mar. Lo que te decían es como el erizo de mar, o incluso como una nécora o como una centolla, ¿no? Que tú te la pones a tomar y dices, esto sabe a mar, sabe a salitre. Hay ese sabor dulce, como pode ser aquí o musgo, o chamado musgo de Irlanda, que temos aquí na nosa costa, que é moi gelatinoso e ten un sabor dulzón. Temos a kombu, que é un poquinho un sabor máis seco, con paladar máis, o sea, rica tamén, pero quizá un certiño, un fondo casi de un sabor a grelo, casi, ou como o grelo de Monfero, por exemplo, que marca ese amargor final. E despois aquí temos esta que é a famosa lechuga de mar, que é moi suave na entrada e deixa ese amargor pequeniño tamén ao final, non? O sea, con unha diferencia de sabores que é unha delicia para a cociña, non? Para traballar con eles, non? Son como litugas, pero tamén son como agrelos mariños porque as algas non fuxen dos sabores tradicionais. Deste xeito, nas nosas propias casas podemos elaborar un bo caldo coa verdura procedente do mar. Temos un caldo que é moi parecido ao caldo galego, no cual utilizo a lechuga de mar en vez dos grelos, non? E sale casi exactamente igual ca diferencia de que isto ten moito máis iodo, ten moito máis calcio, non? Por riba son económicas ben para preparar na casa ou para comer nun restaurante.
tenemos desde partiendo de ensaladas y caldos sobre 4 y 6 euros por plato. Después pasamos ya a lomos, por ejemplo, lomos de bacalao o otro tipo de pescado como es el salmón, también preparado con algas. Ahí nos iríamos a unos 12 euros por persona. Y luego ya platos más condimentados para 2 personas, hablamos de precios de 18 euros, como un arroz a base de algas, por ejemplo. E vayan a facendo o seu padal porque os expertos afirman que as algas son o alimento do futuro.